Bueno, estes días de verán, moitos rapaces están aproveitando para dar renda solta a súa paixón pola gandeiría, e iso é unha boa noticia, Bernardo, porque o que nos din os datos é que temos unha falta de remuda seria neste sector, non? Os do baby boom xa empezaron a retirarse, Rocío. Que queremos dicir con isto? A xeración nacida tras a posguerra, entre o 58 e o 77, empezou xa a retirarse. Saben que a idade de xubilación este ano en España está nos 66 anos e 8 meses, se non se cotizaron alo menos 38 anos. Logo, de aquí a 10 anos, estarán todos gozando dunha vida mellor. E que ocorre no noso sector primario? Pois a idade media dos titulares de granxas de vacún en Galicia é de 58 anos. Un de cada 4 están xa en idade de xubilación. O 72% ten máis de 55 anos e tan só o 3% son menores de 35 e retiraránse sen relevo. En moitos casos, de feito, un 18% pensa en pechar a súa granxa. Que factores influen? Pois a falta de servizos en zonas máis despoboadas ou longas xornadas de traballo frean esta remuda tanto no agro como na gandeiría. Gozan dunha media de vacacións ao ano de 11 días os que as teñen. Por poñer algún exemplo que ilustre, na provincia de Pontevedra pechan cada ano entre 50 e 55 granxas lácteas por falta de relevo. Ou na comarca do Eume, no norte de Galicia, os produtores de grelo pasaron en 2 décadas de 60 a tan só 15. O certo é que en 20 anos Galicia perdeu 345.000 explotacións. Para reverter esta tendencia, en España farían falta, ollo, 200.000 agricultores novos. E iso que cos fondos e as medidas específicas das administracións está habendo incorporacións, pero o desafío por diante é importante. Son claves as ferramentas para potenciar o noso rural. Que lles parece como plan de verán que a nosa mocidade participe nunha escola de futuros gandeiros como esa de Lalín que visitas hoxe, Cristina? É para todas as idades e, compañeira, estás comprobando como se fai canteira, non? Hola, Bernardo, bos días. Bueno, isto é unha maravilla, Aquí hai moitísima xente que non para de traballar. Estamos aquí en Lalín con Óscar, na Escola de Preparación para Novos Gandeiros. A ver, contanos un pouco en que consiste estes cursos que fan durante varias semanas. En que se basa todo isto? Bueno, están aquí durante unha semana e aprendémosles a lavar os animales, a pelalos e sobre todo a domalos para poder manexalos despois. E tamén coñecen o animal en profundidade, porque tamén me dixo antes outra compañera que teñen clases de morfoloxía. Clases de morfoloxía, pola tarde vai nos vir unha veterinaria para dar así unhas explicacións de cousas básicas na explotación para que hai que facer. E bueno. É unha maravilla. Imos aquí xusto a falar con Elena, porque Elena é a túa filla, veñen aquí novas xeracións tamén, e con diferentes nenos que están participando aquí, porque resulta que están xusto pelando unha vaca. Hola, Elena, estamos aquí. Que tal esta experiencia? Porque ti tamén eres monitora, tamén, non? Bueno, sí, algo parecido. Porque gustame moito e xa veño todos os anos, entón é como si ao final lle enseñara aos que están no meu grupo, os máis pequenos. Que facedes vos aquí? Cal é a vosa rutina? Pois a nosa rutina é pola mañá levantámonos e cando chegamos á granxa lavámolas e facemos as camas. Despois damoslle pienso, a auga e a comida. Dadeslle de comer. Mirade, aquí hai moitos nenos. Imos falar, por exemplo, aquí con outra rapaza que está aquí pelando unha vaca. Ti que tal o estás pasando aquí? Que tal esta experiencia? Ben, moi ben. Estás contenta? Sí. Gustanche os animales? Sí, moito. A ver, que estás facendo aquí coa vaca? Que estás? Estou pelando a vaca. Estás pelando a vaca? Sí. Vale. E por que tedes que pelar as vacas? Para ir a concurso despois? Sí. Porque aquí tamén van a concurso, non? Despois, de feito, o ano pasado foron a concurso e ganaron. Foron a un grupo de nenos a Bélgica e foron campións en Bélgica a nivel mundial. O sea, xa vedes, os nenos que veñen aquí durante varios anos teñen a posibilidade incluso de participar en concursos internacionais. Isto é unha maravilla. Todos os veráns hai 7ª edición. 7ª edición e próximamente no mes de agosto haberá a 8ª. Pois xa vedes, aquí quedamos. Moitas grazas en Lalín.
Grazas a vos, Cris. Octava edición, aí e nada, desta escola. Bueno, non sei que vos parecía, Manel, o mimo, o cariño, co que esa rapaza estaba aí traballando, pelando esa vaca, con que dedicación. Eu nunca vi becerros tan aseados. Que non se lle a mancha. É que estaba, non, que non Dios se mío, lle a querido. vista do lombo, non, facendo aí cunha delicadeza que daba gusto vela. Sí, bueno, eso, mira, pues eso está moi ben, sobre todo nenos urbanitas que nunca viron os animales de cerca, que se acercan a eles e ao mellor a alguén engancha. Home, que é Porque ao final lle escolles cariño aos animales e a alguén poden enganchar para esta... É que cantas veces levamos falando aquí, Manel, que nos oficios ou dende pequeno alguén che fai que che pico gusaniño ou imposible, non? Es que eu creo que tens que nacer xa con ese gusanillo para poder, bueno, facer algo que che gusta, para poder salir É adelante. que María, fundamental, non? Sí, sí, é precioso ver estes 26 mini gandeiros, como nun futuro serán os nosos gandeiros do futuro. Estes rapaces seguro que xa o mamaron na casa, eles xa veñen da súa casa, xa non é o primeiro becerro que tocan, seguro que xa lle dan o leite Claro, polas esta Belena mañás. co seu pai, Exactamente, non? xa tamén o que lle gustan as máquinas, xa van no regazo do seu pai no trator, xa o maman, xa é unha pasada. Nós tamén, cando tiñamos 12 anos, eu e miña irmán, xa muxíamos as vacas nos solas. sí? A muxidora xa nos deixaban solas, Que polifacética, éramos María. unhas nenas moi responsables, e xa desde pequenas E peinaba a vaca acostumbradas. tamén. A que peinabas a vaca? No, daquela non me tiraba a peluquería, daquela tirábame máis a gandería. Entonces, axudábamos e nós muxíamos as vacas, nosos pais estaban silando ou traballando. Axudabas na exactamente, casa. nós axudábamos na Bueno, casa. esta é a E parte- despois sobrábanos tempo hasta para cantar unha canción, que éramos unhas cantarinas, e viña a miña Que nai. maravilla. Fixéstelo ben, algunha a dir a medio muxir e outra muxida demais. Pero nós facíamolo Que con todo maravilla. cariño. Mirad aí esa imaxe en directo, de Sí, Lalín, sí, sí. Sos Sí, bueno, Antón. esta é a parte bonita, sabes? Pero depois hai outra, claro, e o que estamos vendo é que Galicia queda sin no rural, era o que hai unha explicaba despoboación, porque as condicións de traballo aínda non son as que son pero bueno, como parte, como medida está ben. Home, é que de feito este campamento impulsa precisamente a Federación, no, da Frisona, entendo que porque son conscientes de que fai falta remuda, fai falta que os máis novos pois lles apeteza traballar aí na gandeiría. Bueno, nos continuamos con máis asuntos aquí no termómetro 12.2.